O novo Papa Robert Francis Prevost, que gobernará a Igrexa Católica como León XIV, ten 69 anos e é orixinario de Chicago. É o primeiro Papa norteamericano da historia e tamén o primeiro agostiño. Con esa orde relixiosa foi misioneiro no Perú. Francisco nomeouno bispo dese país en 2014. 9 anos despois, en 2023, creou no cardeal. Este mesmo ano, no mes de xaneiro, elixiu no prefecto da Congregación dos Bispos, o encargado de seleccionar e nomear os bispos da Igrexa. A súa vinculación co Papa Francisco viña de lonxe. Coñeceronse en Bos Aires e ambos compartían a súa visión sobre a pobreza, a migración ou o cambio climático. No nome que elixiu queda reflectiva tamén a relación. León era un discípulo de San Francisco de Asís. Como puntos fortes destaca un currículo impecable e a súa visión internacional da Igrexa. No persoal defíneno como sobrio, discreto e moderado. O seu nome figuraba entre os favoritos para converterse no Papa 167 da Igrexa Católica.